Nunha maza colorada, nunha maza colorada. Bos días! Debaixo do lavadoiro, donde María lavaba. O cura, o cu telo bonito, pero dá a cara, muller. Toulle lavando os calcitís dos domingos ao meu amador. Ai, pois pra mañá non sei se lle secarán. Non fai falta que lle sequen, que mañá xa ten que ir ao esterco, xa non nos leva. Pero bueno, va, a ver que toca ahora. A camisa! Mirade pa aquí. Ai, a camisa. Eu non sei onde se mete o meu amador, porque tanto ten onde vaia. O que faga, como se vai o domingo á misa, eh? Ha de traer a camisa e o pantalón. Bueno, negros como a terra. Pero mirade, e os calzós? Os calzós. Se foi facer de corpa á horta, se limpou coa berza. Mal, moi mal. Agora que se foi facer de corpo ao monte. E alí baixou os pantalóns, pior, porque se limpou con un fento, os fentos non limpan, que rascan. A vista de tanta xente, Que ahora vaime quedaré moreniña para sempre. Moreniña para sempre. Ai la le lo, ai la la lo. Bos días, Dosinda. Moito madrugaches hoxe, muller. Collíchenos a ver. Bos días! E fáltache moito. Deixei as patacas ao lume. Bos días! Non me falta moito, muller, que trouxen pouca roupa. Mala de lavar como o demo, porque non sei o meu amador donde se mete, que parece que anda todos os días no esterco. Mira, muller, ás veces parece como se foran facer as borreas. Tiñan que vir os hombres lavar a roupa ao río. Xa terían máis tino. Se mandáramos aquí dobrar o lombo e poñerse de xeonllo no medio do río, outro galo tería cantado. Bueno, mirade, mellor de lavar é a roupa dos domingos. Ben o vistes. Non trae tanta cotra. Ponse que tamén se lava poucas veces. Ahora, o que non se lavan xa son os traxes, porque do casamento pa a caixa, según viñeron, así van. Mais eu, a dicir verdad, este traballo non che me disgusta, ves? Bueno. Gústame xaropar na auga. É máis, xa es unha mija da casa. Entre que pasas a roupa pola auga, a recortes e tal, xa che vai aló máis da mañá ou da tarde. E sabes facer máis na casa? Fas menos. E tamén che dá ocasión de encontrarte coa xente e dalle algo a laleta. Póñerse ao día nas novas que se contan, digamos. Ai, Florinda, razón non che falta. Pero como ia vir esta roupa se a viñeran a lavar eles ao río, muller? Habíamos ter que volver nas lavala. Ah, seguro. Mas, vouche dicir, sei que xa anda por San Breixo de novo, o Agapito de Cristóbal. Sei que xa veu licenciado. Ben sabedes que foi servir aló a ceuta. Pero sei que vén peor que nunca. Ah. Doente! Sei que non hai muller que lle chegue. Dice que tiña dúas en estado e non había diferencia dun mes. Ese mesmo! Cábalo. Nun mes! Nun mes de permiso. Amañou as dúas e non se fixo cargo de ningunha. Que traballador vos era. No, quen teña moza cerca na casa xa pode termar, porque este ferve. Os homes, se lles fas caso, non lles ha pasado a quentura. Non ho. Ai, Florinda, non che son os homes sós, que che hai mulleres tamén, solteiras e casadas, que non lles chega home. Mirade pa aí, para Xacinta de Cosme, que lle anda salindo aos camiños ao Moncho de Ferreira. El traballa vos en Palas, como xa sabedes, nun taller. E a vir á noitiña pa casa a facer unha paradiña no camiño. Mais sabe na tabexa da Sinda, e así xa lo sou. Oh, ti tamén, xa me entendes, eh? Ai. Non fai falta axexalos moito, que non se che gardan nada. Ois, mais o acubillo hanche ter acolá na cabaña que ten o Moncho na devesa do Pardal. Terán. Na que tencha cuberta con colmo de xestas e todo. Na que di guardar a ferramenta. Vaiche boa. Ja. Hanche ter alí un niño feito con fentos e erva. Pero condenado, tencha pechada con cadeado recoiro. María leva. Muller, se non a pechara, a ferramenta logo lle había faltar. María leva. Xente honrada haina, pero tamén pode ser que non a haxa. E din que estes días andan moito por aí os da Non hai que non cuadrilla faza do monte, dar, la que Virgen. máis o coloxás. Bo, eses andan, pero non che fan eles... Mira, moitas veces cárganche con culpas doutros. E a por xa anduvo sempre. Pero non che fai as falcatruadas todas que che lle botan. Mirade. Vós estade atentas. Non perdades detalle, eh? Que xa veredes como cando vai a Xacinta polas vacas, ha ser a primeira en marchar e ha de ser a última en volver. E as leiras, de lonxe están como as de todos. Bueno, xa hai tempo que se din que se entendan polas carballeiras. Bueno, tamén, oiches. O home da Xacinta, o Cosme, moi ruinciño vos é, miña xoia. Mira, un home esmirrado, pequeno como un tapón, fraco como unha araña, unha mulleraza como esa, dunha lambetada pa po inteiro. Porque a Xacinta éche mullerota, moito mullerona de Noso Señor. Oh. Estad atentas que vai a Xacinta ao monte ou vai ao prado, por alí ha de andar o Moncho de Ferreira. Vós estad atentas. Bo, mira, tiñan que ser claros como o señor Goros coa criada. O Goros de Vilafontán, o viúvo ese que é carpinteiro. Ese mesmo das polainas. Ai. Ese. Anda atrás da criada todo o día. E a criada, ao ver o que facía, pregúntalle: E logo, vostede que é o que quere? E dille: Quero verche fanfana, caracho. Alabado sea Dios, Diz que lle dixo o señor Gores. E debeulle de ver, oiche, porque xa a ten preñada. Alabado po E agora carpinteiro. anda mirando de casar, pero claro, como ele é viúdo e ela é criada, pois Fai fillos non como queren dicir artesas. que anda a pasar pola iglesia. Arría po Porque teñen medo que os mozos da aldea lles armen troula. Cousa vai. Que lle armen a cinzarrada, muller, que lle armen cinzarrada. Claro. E logo, mas el co divertido que é, inda é que ando unirse ao trouleo. No, mira, a xente decátase. E non creo que o crejo lles garde o secreto tanto tempo. Ah, llelo decir ás escondidas, se non acaba indo con eles. Porque mira, ves, este crejo non che é como os outros. Este éche un vergallo. Ah, un crejo vergalludo. Éche alegre. Será. Iso pasoulle ao señor Domingos de Bordallos cando casou coa señorita Cándida de San Miguel. El era viúvo e ela xa logo quedaba pa vestir santos, porque os 40 xa os debía de ter. Tíñacho ben empreado só. Quería empregados. manter todo en segredo, pero sáubose. E os mozos tocáronlles cornos latas e todo aquilo que podía facer ruido. Ai! Aló tamén che foi o meu irmán Manuel. Colleu o trombón do noso pai que temos na casa, de cando ía a musicalo antes. Colleuvos o trombón e foillelo tocar debaixo da porta. Ai, pero saliu a familia dela, botando xuramentos e con coitelos na man, que o querían matar. Foiche cousa de moito riso, dígocho eu. Madre leva. Mira, ves, estas xuntanzas e lambe... Pero como te limpas ca braja, porca do demo? Estas xuntanzas e despedidas non se podían facer de encuberto. A xente decátase e ten gana de troula. Maiormente os mozos. Van limpiñas. E ben sabedes tamén que o Florencio do Outeiro o deixou a muller. Escapoulle con outro, que debía ter máis marcha. Arrea, po Florencio. Pero, muller, claro, pero Florencio só para arranxar o conto. Porque desde esa sei que vive coa cuñada. A irmá da muller. Ah, queda na casa. A cuñada! Que a cuñada tamén dinda canda o Japito ou canda o Xan da Boa Vista, muller. Sei que sí. Sí, o che solteiro, deses solteiros que queda na casa paterna. Un celibato deses. Pero pai tenche malicia. Sí, eso teño oído eu tamén, sí. Cando morreu o irmán, quedou a vivir na casa e estaba a cuñada viúva. Así que xuntos viven, aínda que eu non sei se é certo que se entenden. Non sei. Entende, muller, entende. Mira, ves, nestes casos dánchese moito máis dos que se pensa. Ah, eso tamén é certo. Bueno. Bueno, eu xa vos acabei. Home, xa era horas, tamén. Porque Levas aí toda a mañá. Quédavos o lavadoiro libre, se queredes vir pa aquí eu marcho. Mala centella nunca queima o mundo. E non me esqueceu o xabón no casa. E vetedes como deixa. Va. Pero cando non che esqueza ti o xabón na casa, Clorinda. O raro sería que non che esquecera a roupa tamén. Se por lavares antes que a min, vai muller. O caso é que a min quedoume as patacas ao lume cando chegan a estar como a papas. Bueno, xa. A ti quedáronche as patacas ao lume. E a ti quédame o home fermendo. A ver quen ten máis presa. O demo te leve. Vai, anda, pasa. Iso non ten espera, muller. O que tiña espera era a roupa, burra do demo. Bé. As ocasións son pa aproveitalas. Ben, ves, aos nosos anos. A ver, ti sabes o que fas. Has deixar as zocas no camiño, coño. Mira, toma o xabrón. E déixame na casa cando pases, eh. Xa cho deixarei. Pero mellor era che que foras a atender o quente do home, que o lavadoiro non che escapa. Deixa que fríe un pouco da vida. Bueno. Mais, se Dios me salve se non te derrozo. Xa non sei o que faga. Mira, ves. Sabes o que che digo? Lávate a roupa e vou antes que enfríe. Alá! Alá!